persoas coa síndrome de Down experimentan un proceso de envellecemento acelerado, polo que a partires dos 40 anos comenzan a presentar trazos típicos da poboación envellecida, estando constatado que teñen unha maior prevalenza da enfermidade de Alzheimer. É necesario un procedemento por parte da Consellería de Sanidade que avale o noso protocolo de avaliación e seguimento do envellecemento nas persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual, dando validez ao traballo levado a cabo polas entidades de Down Galicia nos últimos 10 anos. O protocolo é innovador no tanto que, ademais de utilizar ferramentas do mercado, conta con ferramentas de elaboración propia, en soporte clásico, pero tamén en soporte digital e intelixencia artificial, que permiten individualizar a información recollida e aportar calidade aos informes que se trasladarán aos Sergas. Ademais, incorpórase no mesmo documentación de interese para profesionais do ámbito sanitario, de xeito que non só reciben información, senón que teñen a posibilidade de formarse para unha mellor atención da etapa adulta das persoas coa síndrome de Down. Por último, o noso proxecto é escalable e ecolóxico, xa que prevese a sistematización do protocolo a través dunha plataforma digital que permita a transferencia do mesmo a outras entidades e a xestión de datos para o estudo do envellecemento das persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual. O protocolo abrangue todas as especialidades sanitarias e todos os centros sanitarios da nosa comunidade autónoma. Por isto, debe incorporarse aos demais existentes nos Sergas, favorecendo a súa mellora e a difusión do mesmo, co fin de ofrecer unha atención sanitaria de calidade ás persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual.